Temos rosquillas. Rosquillas? Sí, Quen trouxeron trouxe aquí. rosquillas? Carmen de Negreira nos trouxe mira, rosquillas. Pero cuidado, Pero mira que guapa, ven, póñase de pé, por favor, mira, mira, mira. Así é como é que vi a televisión. Que guapa, Que guapa, ven, ven, Que estirado, Encántame, gusta moita a chaqueta, E ao mellor é barata, pero é preciosa a chaqueta. Déxame mirar a ver de que é. Pero déxame mirar de que é. Agora teño curiosidade. Combina cas zapatillas, fíjate. Arallo, non é barata, non. Pande vas? Vamos. Mandouche andar ao médico. Pois andar, vamos a andar. Deixa o micrófono por aí. Veña, va. Como se chama? Chamo de Carmen, Carmen, sí. Pero vas para algún sitio? Non, vou vale. onde me leves. Eu te xono rosquillas. Que che pasou? Que me pasou? Que vou cumplindo anos, e entonces teño unha prótesis aquí recientemente hai 2 mesiños posta. Cadeira, perna... Rodilla. Moi ben, Pero moi ben. vamos ben, hasta podemos bailar, vamos ben. Galloso da cintura para baixo todo postizo, Que pantalla, non? Pois que... É verdade ou non? Galloso de... Mira, mentras allá apaños está fantástico. Sabes o que lle todo. pasou a Galloso cando lle foron... Non. Dixeronlle Contame. que lle iban dormir este lado, entón fixo... Que che iba a dicir? Que... Roscas. Igual non foi un chiste apropiado para esta hora, pero bueno, ahora xa pasa. Que che iba a dicir? Estás na túa casa, non te Pero cortes. estás ben, non? Estou estupenda. Pero dicías cumplir unha edad, tú eres moi nova, Bueno, Que si estás moi ben, un poquinho maior que ti son. Eu fago en... Bueno, iba a facer como fai a xente maior, porque a xente maior, en vez de dicir teño 75, di fago 76 pa... No, eu teño 54. Eu 62. 62? Sí. Ou ainda che quedan 3 para cobrar? Para jubilarme, me parece que me podo retirar aos 67. No, entreime o outro día que fun preguntar. Terei que falar con Milá. O outro día estuve en conta da Seguridade Social e díxome, Sí. a ver, a mellor me estou engañado, Sí. pero aquí hai xente que sabe de cobrar, creo. Que nos informa. A min dixeronme, escoitei, que para cobrar o 100% Sí. aos 65, ahora mismo, para cobrar o 100% aos 65, tens que ter 39 anos cotizados. Ai, non é o meu caso, entonces. Digo ben? É que saberán ustedes se teño 80 ou 90 anos. Eu cobrarei con 60. Escoitei eso, Eu escoitei que agora podes te retirar ahora mismo aos 65, pero non che dan o 100%. Eso que quer dicir? Que me ves bella, entonces? Porque me falaste xa da jubilación? No, pero dixeche que tes 62, faltanche... Queresme jubilar tres ou xa? catro. No, tú estás moi ben, Quer dicir, ao mellor mañá collete un coche ou calquera cousa, pero quer dicir, pero ahora mismo estás ben. Ahora estou viva e contenta. E por que estamos falando con esta señora? Porque trouxe rosquillas. Non sei, empecé a falar. Volvemos para lá, logo. Ai, pero trouxe rosquilla, vente, séntate aquí. E que che dixeron que tiñas que andar igual? Ainda con todo... Mira que rosquillas. Séntate aquí. E tú tes todo metálico. No, eu teño unha prótesis nunha rodilla. Do resto todo é meu. Unha prótesis que é? Unha cousiña que che poñen aí para Hecho mover a rodilla. unha bisagra. Efectivamente. Sí. Unha pañiño. Oh! Pero isto fixo tú? Sí, señor. No, trouxe máis. Truxen dúas, para que provedes o máximo posible. No, pero no. É que eu digo unha cousa. A ver, Non creo que seña capaz de comelas todas. Home, non. Entón teríamos que ir ao médico urgente, teria que estar a ambulancia á porta. Son roscas feitas de forma tradicional de Galicia, de Ribeira, con limón e anís. Respira. Creo que dá para todo o público, así que... Bueno. Despois partímonos á mitad A ver, unha cousa. ou a tres cuartos. Non se lle pode chamar rosquillas. É que son roscas. Son roscos. Pero donos non, porque a mí dame rabia cando lle chaman donos. No. Isto non é donos, isto sabe rosquilla, unha rosquilla. A veces chamase de forma xenérica donos a algo que é redondo. Claro. Pero no, estas son roscas moi boas. Mira, está boa. Moi ben feita, Es con todo cariño, eso sí que están feitas con todo cariño. Quero dicir, hai que ter saliva para comelas, quero dicir. Está moi boa. Están blandiñas. Están blandiñas. É masa, teñen un azúcar por fora, non?
azúcar, a OMS recomenda comer 1 kilo ao día de azúcar, Sí. máis ou menos. Isto sole para un día. O que pode, o que non pode, medio kilo cada un. Está moi boas, E por que pasa? Tes máis aí? Aquí, toma. Pero fíaches todas. Faltan dúas xa, E vouche contar o millor. Están feitas con faltan inteligencia dúas. artificial. No, De non me verdad? digas eso, como? En aquela maquiniña de Como inteligencia artificial hai unha receta que pon roscas de limón e anís de Ribeira. Iso metechete na inteligencia artificial. Pero tú é todo robótica, a rodilla, a inteligencia... Son futurista. Pues están buenísimas, verdad? Non sei que nas provei, pero despois xa... Come unha, come unha, come unha. E como a repartimos despois entre o público? Eu creo que o mellor... En cuartos. En cuartos, xusto, sí, En cuartos, sí, sí. en cuartos chega. En cuartos igual dá para todos, sí, sí. Oye, pues moitas gracias, Eres Pues nada, un maravillosa placer. e ver guapísima. Un aplauso. Gracias, Carmen. Gracias, Carmen. Moitas gracias. Maravilla, Está moi ben, Dicía eu que fai falta saliva porque isto mete no café, chupa cho Chupa café. o café, sí, sí. Chupa cho café Todos para que dentro. chupan o café, sí, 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 sí. Está moi ben a señora, Muy ben, A sí. señora tiña a cabeza toda perfecta. Sí. A rodilla no. Espera, que... Aplauso ¡Hala, para venga, los hala! mismos. Vamos a Tampere. Vale. Vamos a Tampere. Bueno, seguro que xa o sabedes porque o decimos todos os días. Daronos o premio internacional na Circon en Europa a mellor programa que se fixo nunca jamás. Pero no. Contámolo porque non nos dan moitos premios, máis alá do habitual mestre Mateo que nos dan cada ano, máis alá deso non nos dan moitos premios, entón estámoslo celebrando porque nos fai moita ilusión. Que pasa? Que o premio entréganos nunha gala que se celebra en Finlandia. Si hai xa alegría, xa... Que Finlandia é un país precioso e tal, pero a gala será na cidade finlandesa de Tampere. Nos levamos xa unhas semanas intentando buscar algún galego ou galega que viva por ali en Tampere ou cerca, vale? Se usted vive ou coñece a alguén que viva en Finlandia ou cerca de Finlandia, por favor, poñéndonos en contacto con nós neste teléfono de WhatsApp no 669 080 098, apuntade, 669 080 098, por se hai unha persona que xa esteña cerca dali, evitar que andemos nós para arriba e para baixo a viaxes, xa colle o premio e xa non lo trae a nós. Unha persona que viva en Finlandia ou cerca de Finlandia. Válenos Ribadeo. É que Ribadeo está máis cerca que nós de Finlandia. Se hai unha persona de Ribadeo que lle apetece ir a Finlandia, pode ir, recolle o premio e aparte paga el o viaxe, non ten por que pagar. Vale? Pero dixérenos, vamos comprobar agora se é verdade ou non, que hai unha señora que montou unha que se dicía antes, unha fonda, un hostal, unha pensión ali en Finlandia, unha tal Maruja. Maruja, moi boa noite. ¿Qué tal, Roberto? ¡Hombre! ¿Cómo está? ¿Qué tal, Maruja? ¡Ay, Dios mío! Moi boa noite. Que ilusión me fai escoitalo gallego, verdad? Sí. Porque vexoche sempre, Robertiño, vexoche todos os viernes, che vexo eu. E non me perdo os recanteiros, Moito me gusta ver os recanteiros. Cando cantan ali, despois o outro, cando lle di que fixo mal, bueno. Sí, señor. Que tal, Maruja? Está usted en Finlandia. Usted sí que ten inteligencia artificial detrás, Sí, a que non teño eu, teño detrás. Aí que eu non me dou cuenta ahora. É día ou é noite, polo que vexo aí detrás? Nin unha cousa nin outra. Non é nin día nin... No, é un... Bueno. Vexo pola bata que leva que vostede é galega, non? Eu son gallega de toda a vida, sí, señor. E emigrou aí, emigrou por, bueno, por... Porque me casei aquí, caseime cun nórdico.
Casou señor. aí. Sí, Casou cun nórdico. sí, señor. E onde está o nórdico? Ah, o meu home. Sí. A Coachacha. E usted? Non é moi alto, non? É toda lejaría, verdad? Dime, Digo que pa nórdico non é moi alto. a min queda má altura perfecta. Parece un boliche. Que parece un boliche. Un coliche. Un Que dixo? un boliche, un bolo. Ah! Do Gran Prix. Sabes? Os do Gran Prix. Unha cousa, porque, quer dicir, é nórdico, non é un galego metido dentro dun nórdico, metido nunha funda nórdica. Ele é nórdico. É un nórdico. O sea, Como se chama? Como se chama? como te chamabas? Nórdico. Pero porque usted non lle chama, usted é No. cariño para... Sí, amor. Escoita, oístes? Que Vamos chiquilla- ir a Finlandia, os de Land Rover. Nin se che ocurra vir aquí, escápate de eso, no. Manda a alguén a recoller o premio, alguén que che caia mal. Manda a Eva Iglesias esta a coller o premio. Pero Eva Iglesias non pode, Alá? porque é fin de semana. E que fai ela? Eva Iglesias fin de semana xa meteu a cativa en catequesis e está en catequesis. Sabe que Eva Iglesias é moi religiosa. Sí. Xa meteu a cativa en catequesis para que faga a primeira comunión xa con 7 ou 8 anos de catequesis. Bueno, a Sí, rapaza sí, sí. ten que aprender. Pero fai tanto frío logo aí en Finlandia, que sei eu, a ver, eso frío será como a, que sei, como a Piedrafita ou algo así, non? Mais, Roberto, Sí. isto aquí andamos como o Real Madrid, Aquí andamos a pau solo para quentarnos do frío que fai. O sea, isto é unha barbaridade, o frío, Que destacarías de Finlandia? A ver, non se apoye, non, marido. Ai, perdón. E que destacaría? Que sei, a comida, que se A toca... comida non vale nada, Non vale nin para darlle aos cochos. Ti sabes que se come aquí? Que? Reno. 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 O reno, Pero, se che toca comer. corno, claro. É outra cultura distinta, é outro Hombre, mundo por Dios, distinto. que asco. Quen lle dera un bon polvo galego, Oh, carallo. Faise uma boca ajo, verdad? Ti pensas que este nórdico fai un bo polvo? Home, por Dios. Eu falaba da comida, E eu tamén, de que estou falando eu logo. Vale. Mira, tamén me dixe, o que é famoso aí, polo menos o único que conozco eu de Finlandia, é as saunas, non? Saunas finlandesas. As saunas finlandesas, que te metes aí a sudar con xente. Nada, Que bonito é sudar espido con xente, verdad? Esa é unha asquerosidade. Está todo o mundo desnudo e claro, ainda diste, bueno, teñen o corpo de Cristiano Ronaldo. Bou. Pero é que teñen todos o corpo de Lito da Panorama, eso non é fácil de ver. Leito da Panorama pásalle como a señora que falei agora do público, ten de cuello para baixo todo é artificial, xa. Sí. Todo é... Bueno, pois non hai que facerse entre moitas ilusións con ir aí a Finlandia, non? Bueno, eu fai como vexas, Xa. pero eu digo cho que hai, fai A ver, moito é que nos frío. dan un premio moi importante, entonces É un temos premio que ir moi importante, a sí, recollelo. Como se chama o bar? Este, Sí, o bar onde está? Tampere no, gracias. Moitas gracias, Maruja.